Os galegos Leo Rei e Beatriz Seguín encabezan a clasificación do Campeonato de España de Golf na primeira xornada, competición que se está a desenvolver no campo de Moimenta. Esta mañá, ás 10, arrancou no campo de golf de Moimenta o Campeonato de España Benxamín masculino e feminino de pitch and putt. Máis de 60 xogadores deronse cita na sede do Barbanza Golf para poñer a proba a súa destreza e competir cos mellores xogadores chegados de todo o estado. A categoría masculina ten a 46 golfistas inscritos, con representación de Galicia, Madrid, Andalucía, as Illas Canarias, Comunidade Valenciana, País Vasco, Extremadura ou Murcia. Hoxe foi a primeira xornada do campeonato que se desenvolveu ao longo de toda a mañá e que deixou un gañador destacado. O galego Leo Rei rematou a súa participación con -2 e unha puntuación de 52. Houbo empate no segundo lugar entre o galego Jaime Casal e o madrileño Antonio Javier Pallo, con par e un total de 54. Na categoría feminina participan 18 xogadoras chegadas tamén de Asturias, Castela e León ou Cataluña. E a primeira líder é a galega Beatriz Seguín, cunha tarxeta de 54 e par. Segunda está Paula Casas, de Castela e León, cun +3 e un total de 57. Pecha o podio Ana Gros, de Andalucía, cun +5 e 59. A competición continúa mañá no campo de Moimenta, xornada na que tamén se vivirá o inicio do Campeonato de España Sub-16.